1. Natureza humana. O anarquismo desafía a típica concepción occidental da natureza humana pola de sociedades previsoras basadas na cooperación, a axuda mutua e a solidaridade entre as persoas, en lugar da competencia e a supervivencia do máis apto. Non son as persoas egoístas por natureza? Todo o mundo ten un sentido do interés propio e a capacidade de actuar dunha maneira egoísta a expensas a outras persoas. Pero todo o mundo tamén ten un sentido das necesidades de quenes os rodean e todos somos capaces de ser xenerosos e de levar a cabo accións desinteresadas. A supervivencia humana depende da xenerosidade. A próxima vez que alguén lles diga que unha sociedade anarquista comunal non funcionaría porque as persoas son egoístas por natureza, díganlle que entonces non debería facer nada para axudar a que seus pais teñan unha xubilación digna. Nunca debería donar nada a organizacións benéficas e nunca debería axudar aos seus veciños ou ser amable cos extraños, a menos que reciba unha compensación. Sería capaz de levar unha existencia satisfactoria levando a filosofía capitalista ás súas conclusións lóxicas? Por suposto que non. Incluso despois de centos de anos de ser suprimidos, o compartir e a xenerosidade siguen sendo vitais para a existencia humana. Non hai que mirar movementos sociais radicais para encontrar exemplos de isto. Os Estados Unidos poden ser, a nivel estructural, a nación máis egoísta do mundo. É o máis rico dos países desenvolvidos, pero está entre as máis baixas esperanzas de vida, porque a súa cultura política prefire deixar que a xente pobre morra antes que darlle saúde e benestar. Pero incluso nos Estados Unidos é fácil encontrar exemplos institucionais de cooperación que conforman unha parte importante da sociedade. As bibliotecas ofrecen unha rede interconectada de millóns de libros gratis. As convivencias e asados barriales das asociacións de pais e profesores, PTA, reúnen á xente para compartir comida e disfrutar da mutua compañía. Que exemplos de compartir se poden desenvolver fora dos límites restrictivos do estado do capital? As economías monetarias só existiron fai uns poucos miles de anos, e o capitalismo só existeu en torno a uns poucos centos de anos. Este último demostrou que funciona de forma miserable, que conduce a maiores desigualdades de riqueza, ás hambrunas masivas máis grandes e os peores sistemas de distribución da historia do mundo, aínda que hai que reconocer que produceu unha grande cantidade de maravillosos aparatos. Podería sorprender a xente aprender canto de comuns foron outros tipos de economías en épocas anteriores e o moito que diferían do capitalismo. Unha economía desenvolvida unha e outra vez polos seres humanos en todos os continentes foi a economía do regalo. En este sistema, se a xente ten máis do que necesita do que sexa, o regala. Eles non lle asignan un valor, non o contan como deuda. Todo o que non utilizan persoalmente pode ser dado como regalo a outra persoa. E dando máis regalos, inspiran máis xenerosidade, e tamén fortalecen a amizade que manteñen nadando en regalos. Moitas economías de regalo se prolongáronse durante miles de anos e demostraron ser moito máis eficaces ao permitir que todos os participantes satisfixeran as súas necesidades. O capitalismo pode aumentar drásticamente a productividade, pero con que fin? A un lado da típica cidade capitalista, alguén está morrendo de fame, mentres que no outro lado alguén está comendo caviar. Os economistas e cientistas políticos occidentais asumiron inicialmente que moitas destas economías de regalo eran en realidade economías de trueque, sistemas de intercambio protocapitalistas que carecían de unha moneda eficiente. Vouche dar unha ovella por 20 pezas de pan. En xeral, non é así como estas sociedades se describen a sí mesmas. Mais tarde, os antropólogos que se foron a vivir en tales sociedades e que foron capaces de deixar de lado os seus prexuizos culturales mostraron aos europeos que moitas destas foron en realidade economías de regalo, nas que a xente intencionadamente non levaba conta de quen debía que a quen para fomentar unha sociedade xenerosa e que compartira. O que pode que estes antropólogos non superan é que as economías de regalo non foron totalmente suprimidas en Occidente. De feito, aprécianse con frecuencia dentro dos movementos rebeldes. Os anarquistas nos Estados Unidos hoxe tamén exemplifican o desexo de relacións basadas na xenerosidade e a garantía das necesidades de todos e a garantía de que as necesidades de todos se satisfagan. Nunha serie de cidades e povos, os anarquistas manteñen os really free markets, que son esencialmente ferias das pulgas sen prezos. A xente trae bens que fabricaron eles mesmos ou cousas que non necesitan máis e dáranse de forma gratuita aos transeúntes ou aos demais participantes. Ou comparten coñecementos útiles entre sí.
Nun mercado libre en Carolina do Norte, cada mes, 200 ou máis persoas de todas as clases sociais reúnense no centro da nosa cidade. Traen de todo para regalar, dende xoias ata estufas, a leña, e toman o que queiran. Hai cabinas que ofrecen reparación de bicicletas, peluquería e incluso lecturas de tarot. A xente vaise con grandes marcos de cama e computadores antigos. Se non teñen un vehículo para o transporte, hai condutores voluntarios dispoñibles. O diñeiro non cambia de mans, nadie regatea o valor comparativo dos artículos ou servicios. Ninguén se avergonza do que necesita. Contrariamente ás órdenes gubernamentais, non se pagan impostos por o uso dese espacio público e non hai ninguén a cargo. A veces aparece unha banda, a veces é unha presentación de títeres, ou son persoas facendo cola para tomar algo dunha piñata. Lévanse a cabo xogos e conversacións nos arredores e cada un ten un plato quente de alimentos e unha bolsa con golosinas gratis. Dende as ramas e vigas colgan bandeiras proclamando para os comúns nin propietarios nin burocracia, e nin xefes nin fronteiras. É unha gran manta desplegada con material de lectura radical, pero esta non é esencial para o evento. Esta é unha institución social, non unha simple manifestación. Grazas ao noso mercado gratis mensual, cada unha na nosa cidade ten un punto de referencia de traballo para a economía anarquista. A vida é un pouco máis fácil para aqueles de nós con ingresos baixos ou nulos, e as relacións desenvólvense nun espazo no que a clase social e os medios financeiros son, polo menos, temporalmente irrelevantes. A sociedade tradicional dos Semai en Malasia basease na entrega de regalos, en lugar do trueque. Non se encontrou en dita sociedade de rexistros de contas feitas polos propios Semai, pero explicáronlle como funcionaba a Robert Denton, un antropólogo occidental que viveu con eles por un tempo. Denton describe que o sistema polo cal os Semai distribúen os alimentos e servicios é unha das maneiras máis importantes pola que os membros dunha comunidade están unidos. Os intercambios económicos Semai son máis parecidos a regalos de Navidade que a intercambios comerciais. Era considerado punan ou tabú para os membros da sociedade Semai calcular o valor dos regalos dados ou recibidos. Outras normas comuns de etiqueta inclúen o deber de compartir o que tiñan e que non necesitaban inmediatamente e o deber de compartir cos invitados e calquera persoa que preguntara. Era punan non compartir ou rechazar unha solicitude, pero tamén o era pedir máis do que alguén podía dar. Moitas outras sociedades tamén distribuíron e intercambiaron excedentes en forma de regalos. A parte da cohesión social e o gozo que se obtén de compartir con unha comunidade que non ten a avidez de levar contas, unha economía de regalo tamén se pode xustificar en termos de intereses persoais. A miúdo, unha persoa non pode consumir o que produce por si mesma. A carne de caza de un día pudrirase antes de que a poida comer toda. Unha ferramenta como unha serra pesará inutilizada por moito tempo se é propiedade dunha soa persoa. Ten máis sentido regalar a maior parte da carne ou compartir a serra cos veciños, xa que se asegurarán de que no futuro recibirán comida extra e compartirán con eles as ferramentas, o que garantiza que terán acceso a máis alimentos e a unha amplia gama de ferramentas, volvéndose tanto eles como os seus veciños máis ricos, sen ter que explotar a nadie. Polo que sabemos, sen embargo, os membros das economías de regalo probablemente non xustifican as súas accións con argumentos de cálculo interesado, sino con razonamento moral, explicado como que o compartir é facer o correcto. Despois de todo, un excedente económico é o resultado dunha certa maneira de mirar o mundo. Trátase dunha elección social e non de unha certeza material. As sociedades deben elixir, a través do tempo, se traballan máis do necesario para cuantificar valor ou se consumen só o mínimo necesario para a supervivencia, entregando todo o resto de seus produtos a un almacén común controlado por unha especie de líderes. Incluso se unha partida de caza ou un grupo de recolectores ten sorte e trae a casa unha grande cantidade de comida, non haberá excedente se se considera normal compartir cos demais, fartarse cunha gran festa ou invitar a unha comunidade de veciños á festa, ata que todos os alimentos se coman. Sin duda, é máis divertido que medir os gramos de alimentos e calcular que porcentaxe ganamos. Para os holgazáns, aínda que as persoas non calculen o valor dos regalos nin manteñan unha folla de balances, daránse conta de que se alguén se nega sistemáticamente a compartir ou a contribuir ao grupo, estará violando as costumbres da sociedade e o sentido da axuda mutua. Pouco a pouco, estas persoas poden danar as súas relacións e perder algúns dos beneficios máis agradables de vivir en sociedade.
Parece ser que en todas as economías de regalo coñecidas, incluso a máis perezoso do grupo, nunca se lle negou a comida. En marcado contraste co capitalismo. Aínda que alimentar a uns poucos holgazáns desde unha sociedade é un drenaxe de recursos insignificante, especialmente en comparación coa mimada e voraz élite da nosa sociedade. E perder esta pequena cantidade de recursos é moito máis preferible que perder a nosa compasión e deixar que a xente morra de fame. En casos máis extremos, se os membros desta sociedade foran parásitos máis agresivos, tratando de monopolizar os recursos ou forzando a outras persoas a traballar para eles, é dicir, actuando como capitalistas, poderían ser condenados ao ostracismo e incluso expulsados da sociedade. Algunhas persoas sen estado teñen xefes que xogan un papel ritual, a menudo relacionado con entregar os regalos e propagar os recursos. De feito, o termo xefe pode ser engañoso, porque existiron tantas sociedades humanas diferentes que tiveron o que Occidente califica como xefe, e en cada sociedade implica un papel algo diferente. En moitas sociedades, os xefes non tiñan ningún poder coercitivo. A súa responsabilidade era a de mediar nas disputas ou conductas rituales. Esperábase que fora o máis xeneroso de todos. En última instancia, traballara moi duro e tiña menos riqueza persoal que outros. Un estudio encontrou que unha causa común pola que a xente dispoñía ou expulsaba a un xefe era debido a que se o xefe non se consideraba o suficientemente xeneroso. Non é a xente competitiva por natureza? Na sociedade occidental, a competencia está tan normalizada que non é de extrañar que consideremos o modo natural das relacións humanas. De xóvenes, somos enseñados a que temos que ser mellores que os demais para ser dignos de calqueira cousa por nós mesmos. As corporacións xustifican o despido de traballadores privándoos do sustento e de saúde, para que a empresa poida seguir sendo competitiva. Afortunadamente, non ten por que ser así. O capitalismo industrial é só unha das miles de formas de organización social que os seres humanos desenvolveron. E con un pouco de sorte non será a última. Obviamente, os humanos son capaces do comportamento competitivo, e non é difícil ver como gran parte da nosa sociedade o fomenta e suprime o comportamento cooperativo. Innumerables sociedades en todo o mundo desenvolveron formas de vida cooperativa que contrastan enormemente coas normas de traballo baixo o capitalismo. Por agora, casi todas estas sociedades foron integradas ao sistema capitalista a través do colonialismo, a esclavitude, a guerra ou a destrución do hábitat, pero algunhas seguen existindo para documentar a grande diversidade de sociedades que existiron. Os cazadores-recolectores de Mbuti, do bosque de Iruti, no centro de África, viviron tradicionalmente sin goberno. Os testimonios dos historiadores da antigüedade suxiren que os habitantes do bosque viviron como cazadores e recolectores sin estado durante a época dos faraóns exipcios, e de acordo cos Mbuti, eles sempre viviron desa maneira. Contrariamente ás representacións comúns dos estranxeiros, grupos como os Mbuti non están illados nin son primitivos. De feito, teñen frecuentes interaccións cos sedentarios povos bantúes que rodean o bosque e tiveron oportunidades para ver como as sociedades supostamente avanzadas. Remontándose a menos centos de anos, os Mbuti desenvolveron relacións de intercambio e entrega de regalos cos agricultores veciños, pero conservando a súa identidade como os fillos do bosque. Hoxe en día, varios miles de Mbuti aínda viven no bosque de Iruti e negocian en relacións dinámicas co cambiante mundo dos habitantes do pobo, mentres que loitan por preservar o seu tradicional modo de vida. Moitos outros Mbuti viven nos asentamentos ao longo das novas carreteras. A minería que coltan para teléfonos celulares é o principal incentivo financiero para a guerra civil, e a distribución do hábitat que está facendo estragos na rexión matando a centos de miles de habitantes. Os gobernos do Congo, Ruanda e Uganda todos queren o control desta industria de millóns de dólares que produce principalmente para os Estados Unidos e Europa, mentres que os mineiros que buscan emprego veñen de todas partes de África para establecer campamentos na rexión. A deforestación, a explosión demográfica e o aumento da caza para prover de carne de animais silvestres aos soldados e aos mineiros agotaron a vida silvestre local. Carentes de alimentos e competindo polo control territorial, os soldados e mineiros levaron a cabo atrocidades contra os Mbuti, incluídos o canibalismo. Algúns Mbuti eran
están exixindo un tribunal internacional contra o canibalismo e outras violacións. Os europeos viaxaron polo centro de África durante a colonización deste continente e impuxeron o seu propio marco moral aos Mbuti. Debido a que só encontraron aos Mbuti nas vilas dos bantúes agricultores nos arredores do bosque de Iruti, eles asumiron que os Mbuti eran unha clase supervivente primitiva. Na década de 1950, os Mbuti invitaron ao antropólogo occidental Colin Turnbull a vivir con eles no bosque. Toleraron as súas groseiras e ignorantes preguntas e tomaron o seu tempo para enseñarlle sobre a súa cultura. As historias que narra describen unha sociedade moito máis alá do que unha visión do mundo occidental considera posible. Na época na que os antropólogos e posteriormente os anarquistas occidentais comenzaron a discutir sobre que os Mbuti significaban para as súas respectivas teorías, as institucións da economía mundial elaboraban un proceso de xenocidio que amenazaba con destruir aos Mbuti como pobo. Non obstante, variados autores occidentais xa idealizaran ou degradaran aos Mbuti para producir argumentos a favor ou en contra do primitivismo, o veganismo, o feminismo e outras axendas políticas. Polo tanto, tal vez a lección máis importante a tomar da historia dos Mbuti non é a anarquía. Unha sociedade libre e cooperativa é relativamente saludable. É posible. Senón que as sociedades libres non son posibles por moito tempo cando os gobernos tratan de aplastar a calquera bolsillo independente. As corporacións usan o xenocidio para a fabricación de teléfonos celulares e as persoas supostamente simpatizantes están máis interesadas na escritura de etnografías que na loita. Na perspectiva de Turnbull, os Mbuti foron resoltamente igualitarios e moitas das formas nas que organizaban a súa sociedade reducen a competencia e promoven a cooperación entre os membros. A recolección de alimentos era un asunto comunitario e cando cazaban, a miúdo salían todos. Unha metade iba a mover os arbustos desde unha dirección, mentre a outra metade esperaba con redes para atrapar os animais que salían fuxindo. O éxito na caza era resultado de que todos traballaban xuntos de maneira efectiva e toda a comunidade compartía na captura. Os nenos Mbuti dábaselle un alto grado de autonomía e pasaban gran parte dos seus días nunha ala de campo que estaba fora dos límites dos adultos. Un dos xogos que con frecuencia desempeñaban involucraba un grupo de nenos pequenos subindo un árbol xoven, ata que o seu peso inclinaba o árbol hacia a terra. Idealmente, os nenos debían baixarse todos á vez e o flexible árbol salía disparado á súa posición vertical. Pero se un neno non se coordinaba e se baixaba demasiado tarde, salía disparado a través dos árboles dándose un buen susto. Tales xogos ensinaban a armonía do grupo sobre o rendimento individual e proporcionan unha forma temprana de socialización nunha cultura de cooperación voluntaria. Os xogos de guerra e de competencia individual que caracterizan a sociedade occidental proporcionan unha forma notablemente diferente de socialización. Os Mbuti tamén desalientan a competencia ou incluso a excesiva distinción entre os xéneros. Non usan pronomes de xénero ou palabras familiares. Por exemplo, en lugar de decir fillo, din neno. Algo parecido a pariente, en lugar de hermana, de irmán. Excepto no caso dos pais, no que hai unha diferencia funcional entre quen dá a luz ou proporciona a leite e quen ofrece outras formas de atención. Un xogo ritual importante que desempeñan os adultos Mbuti serve para minar a competencia de xénero. Como describe Turnbull, o xogo comeza como un xogo de tirar a corda, coas mulleres tirando dun extremo dunha larga corda ou dunha vid e os homes tirando da outra. Pero tan rápido como un lado comeza a ganar, alguén de aquel equipo irá ao outro lado, cambiando tamén simbólicamente o seu sexo e convertíndose nun membro do outro grupo. Ao final, todos os participantes derrúmbanse nun montón de risas por haber cambiado de xénero en múltiples ocasións. Ningunha das partes gana, pero ese parece ser o punto. A armonía do grupo é restaurada. Os Mbuti viron tradicionalmente un conflicto ou disturbio como un problema común e como unha amenaza para a armonía do grupo. Se os litigantes non resolven as cousas pola súa propia conta ou coa axuda de amigos, toda a banda celebrará un importante ritual que a miúdo duraba toda a noite. Todo o mundo se reunía para discutir, e se aínda así o problema non podía ser resolto, os xóvenes, que a menudo xogan o papel de velar pola xusticia dentro da súa sociedade, colábanse na noite e empezaban a arrasar o campamento, facendo sonar un corno que sonaba como un elefante.
símbolo de como o problema amenazaba a existencia de toda a banda. Para un conflicto particularmente grave que perturbara a armonía do grupo, os xóvenes poden dar expresións adicionais da súa frustración chocando eles mesmos contra o campamento, comezando incendios e derribando casas. Mentres tanto, os adultos cantaban unha armonía de dúas partes, instaurando un sentido de cooperación e unión. Os Mbuti tamén se someteron a unha especie de fisión e fusión a través do ano. A miúdo, a banda motivada por conflitos interpersonales dividíanse en pequenos grupos máis íntimos. A xente tiña a opción de tomar distancias de outros en lugar de ser forzados pola comunidade a suprimir os seus problemas. Despois de viaxar e vivir separados por un tempo, os grupos máis pequenos volvían a unirse. Unha vez tiveran o tempo para enfriar os conflitos. Co tempo, toda a banda se reunía e o proceso comezaba de novo. Parece que os Mbuti sincronizaban estas fluctuacións sociais coas actividades económicas, polo que o seu período de vida, xuntos como unha banda completa, coincidida coa temporada na que as formas específicas de recolección e caza requerían a cooperación dun grupo maior. O período de grupos pequenos e dispersos coincide coa temporada do ano en que os alimentos se colleitaban mellor por grupos pequenos estendidos por todo o bosque, e cando o período en que toda a banda se reúne coincide coa época na que as actividades de caza e a recolección se realizan mellor traballando xuntos en grupos grandes. Por desgracia, para nós, nin as estruturas económicas, nin as políticas, nin as sociais da sociedade occidental son propicias para a cooperación. Cando os nosos postos de traballo e estatus social dependen de superar os nosos compañeiros sendo perdedores, despedidos ou condenados ao ostracismo sin ter en conta como se dan a súa dignidade ou a súa capacidade de alimentarse por si mesmo, non ha de extrañar que os comportamentos de competencia chegaran a superar os comportamentos cooperativos. Pero a capacidade de vivir en cooperación non se perde nas persoas que viven baixo destructivas influencias do Estado e do capitalismo. A cooperación social non se limita a sociedades como os Mbuti, que habitan nunha das poucas áreas autónomas restantes no mundo. A vida cooperativa é unha posibilidade para todos nós agora mesmo. A principios desta década, nunha das sociedades máis individualista e competitiva na historia humana, a autoridade estatal derrumbouse durante un tempo nunha cidade. Sin embargo, este período de catástrofe, con centos de persoas morrendo e con recursos moi limitados necesarios para a supervivencia, os estranxeiros reuníronse para axudarse mutuamente nun espírito de axuda mutua. A cidade en cuestión é Nova Orleans, despois do huracán Katrina no 2005. Inicialmente, os medios de comunicación corporativos difundiron historias racistas acerca da barbarie cometida pola maioría de superviventes negros, mentras que as Policía e a Guardia Nacional realizaban heroicos rescates e loitaban contra as bandas errantes de saqueadores. Máis tarde foi admitido que estas historias eran falsas. De feito, a grande maioría dos rescates non se realizaron por a policía nin por profesionais, senón por residentes comúns de Nova Orleans, a miúdo facendo caso omiso das órdenes das autoridades. A policía, mentras tanto, estaba asesinando a xente que rescataba auga potable, pañales e outros suministros vitales de tendas de abarrotes abandonadas, suministros que de outro modo serían finalmente desechados, porque a contaminación das augas os faría invendibles. Nova Orleans non é atípica. Todos poden aprender comportamentos cooperativos cando teñen a necesidade ou o desexo de facelo. Os estudios sociolóxicos encontraron que en case todos os desastres naturais a cooperación e a solidaridade aumentan entre da xente e a xente común, non os gobernos, os que voluntariamente fan a maior parte do traballo na realización de rescates e protección de uns sobre outros durante unha crise. Os seres humanos non foron sempre patriarcales? Unha das formas máis antigas de opresión e xerarquía é o patriarcado, a división dos seres humanos en dous ríxidos xéneros e a dominación dos homes sobre as mulleres. Sen embargo, o patriarcado non é natural nin universal. Moitas sociedades tiveron máis de dúas categorías de xénero e permitiron aos seus membros cambiar de xénero. Algúns incluso crearon respetados roles espirituales para aqueles que non encaixaban en ningún dos xéneros principales. A maioría da arte prehistórica representa a xente que non tería un determinado xénero ou persoas con combinacións ambiguas e exaxeradas de rasgos masculinos e femininos.
En tales sociedades o xénero era fluido. Foi algo así como un golpe histórico forzar o cumplimento da noción idealizada dos dous xéneros fixos que hoxe consideramos naturais. Falando en términos estritamente físicos, moitas persoas perfectamente saludables nacen intersexuadas, con características fisiolóxicas de home e de muller, mostrando que estas categorías existen en un fluxo continuo. Non ten sentido facer que a xente que non encaixa facilmente nunha categoría se sinta como que non é natural. Incluso na nosa sociedade patriarcal, na que todo o mundo foi condicionado para creer que o patriarcado é natural, sempre existiu a resistencia. Moita da resistencia actual de persoas homosexuais e transxéneros toma unha forma horizontal. Unha organización na cidade de Nova York chamada Fierce inclúe un amplio espectro de persoas excluídas e oprimidas polo patriarcado. Transexuais, lesbianas, gays, bisexuais, two-spirit, unha categoría de honor en moitas das sociedades indígenas de América para a xente que non se identifica estrictamente como home ou muller, queer e cuestionados, persoas que non se tomaron unha decisión sobre a súa sexualidade ou identidade de xénero, ou que non se sinten cómodos en ningunha categoría. Fierce foi fundada no 2000, na súa maioría por xóvenes de color e con participación anarquista. Sosteñen unha ética horizontal de organizar por nós, para nós, e vinculan activamente a resistencia ao patriarcado, á transfobia e á homofobia, coa resistencia ao capitalismo e ao racismo. As súas accións incluíron protestas contra a brutalidade policial exercida cara a xóvenes transexuais e queer. A través de documentais educativos, cines e internet, e organizando asistencia sanitaria adecuada e loitando contra o aburguesamento, xentificación, en particular, cando este amenaza con destruir importantes espacios culturales e sociales para a xuventude gay. Ao momento de escribir estas líneas, eles están particularmente activos nunha campaña para deter a xentrificación do muelle de Christopher Street, que foi un dos únicos espacios públicos seguros para que as persoas sen fogar e xóvenes queer de color e con baixos ingresos poidan coñecer e construir unha comunidade. No 2001, a cidade estivo tratando de desenvolver o muelle e o acoso policial e as detencións que se multiplicáronse. A campaña de Fierce axudou a proporcionar un punto de encontro entre aqueles que queiren salvar o espazo, a cambio do debate público para que outras voces sexan escoitadas, ademais das dos gobernos e das propietarios de empresas. As actitudes da nosa sociedade respecto do xénero e a sexualidade cambiaron radicalmente nos últimos séculos, debido principalmente a grupos como este, que toman acción directa para crear o que se considera que é imposible. A resistencia ao patriarcado remóntase tan atrás como poidamos mirar. Nos vos vellos tempos, cando estes roles de xénero eran supostamente non cuestionados e adoptados como naturais, podemos encontrar historias de utopía, que alteran o suposto de que o patriarcado é natural e a idea de que o progreso civilizado nos está levando de maneira constante dende os nosos oríxenes brutais ata as sensibilidades máis iluminadas. De feito, a idea de liberdade total sempre xogou un papel na historia da humanidade. Na década de 1600, os europeos migraron a América do Norte por unha grande variedade de razóns, construindo novas colonias que mostraron unha amplia gama de características. Entre elas estaban as economías de plantación baseadas na man de obra esclava, as colonias penitenciarias, as redes de comercio que buscaban obligar aos habitantes indígenas a producir grandes cantidades de pieles de animais e as utopías religiosas fundamentalistas baseadas no xenocidio total da poboación nativa. Pero así como as colonias de plantacións tiñan as súas rebelións de esclavos, as colonias religiosas tiñan os seus herexes. Un herexe digno de mención foi Anne Hutchinson, unha anabaptista que chegou a Nova Inglaterra para escapar da persecución religiosa no Vello Mundo. Comezou a celebrar reunións de mulleres na súa casa, grupos de discusión baseados na libre interpretación da Biblia. A medida que a popularidade destas reunións se difundeu, os homes comezaron a participar tamén. Ana ganou o apoio popular as súas ideas ben argumentadas que poñían a esclavitud dos africanos e os nativos americanos. Criticou a Iglesia e insistiu que o haber nacido dunha muller foi unha bendición e non unha maldición.
Os líderes relixiosos da colonia de Massachusetts Bay enxuizárona por blasfemia, pero o xuicio foi levantado polas súas ideas. Ela foi interrompida e chamada un instrumento do demonio, e un ministro dixo: «Vostede saleu de lugar. Vostede foi máis ben un marido que unha muller, un predicador máis que un oínte, e un maxistrado máis que un suxeito». Despois da súa expulsión, Anne Hutchinson organizou un grupo, en 1637, para formar un asentamento chamado Pocasset. Eles, intencionadamente, establecéronse cerca de onde Roger Williams, un teólogo progresista, fundara as plantacións da Providencia, un asentamento basado na idea da igualdade total e a liberdade de conciencia para todos os habitantes e de relacións amistosas cos seus veciños indíxenas. Estes asentamentos convertiríanse respectivamente Portsmouth e Providencia en Rhode Island. Ao principio, uníronse para formar a colonia Rhode Island. Ambos asentamentos supostamente mantiveron relacións amistosas coa veciña nación indíxena os Narragansett. O asentamento de Roger Williams foi dotado das terras que construíran, mentres que o grupo Hutchinson negociou un intercambio para comprar terras. Inicialmente, Pocasset foi organizado mediante consellos elixidos e a xente negábase a ter un gobernador. O acordo conocía a igualdade entre os sexos e o xuízo por xurado, aboleu a pena capital, os xuizos de bruxas, a prisión por deudas e a esclavitude, e concedeu a total liberdade relixiosa. A segunda sinagoga en América do Norte foi construída na colonia Rhode Island. En 1651, un membro do grupo Hutchinson fíxose do poder e logrou que o goberno de Inglaterra lle otorgara o cargo de gobernador da colonia, pero despois de 2 anos a xente do asentamento sacou unha patadas nunha pequena revolución. Depois deste incidente, Anne Hutchinson douse conta de que as súas creencias religiosas se opoñían ás magistraturas ou á autoridade gubernamental, e nos seus últimos anos dicía que desarrollara unha filosofía político-religiosa moi similar ao anarquismo individualista. Un podería dicir que Hutchinson e os seus colegas adiantáronse aos seus tempos, pero en cada período da historia hubo historias de persoas que crean utopías. As mulleres afirman a súa igualdade, os laicos negan o monopolio da verdade dos líderes religiosos. Fora da civilización occidental podemos atopar moitos exemplos de sociedades non patriarcales. Algunhas sociedades en estado intencionalmente preservaron a fluidez do xénero como os Mbuti, que describimos anteriormente. Moitas sociedades aceptaron os xéneros fixos e a división de roles entre homes e mulleres, pero tratan de preservar a igualdade entre estes roles. Varias destas sociedades permiten as expresións transexuais, individuos que cambian o seu sexo ou adoptan unha única identidade de sexo. En sociedades cazadoras-recolectoras, unha forte división do traballo entre sexos non é universal. E en caso dunha sociedade en particular, prácticamente todas as actividades de subsistencia poden ser realizadas, e a menudo son por homes ou mulleres. Os Igbo do oeste de África teñen esferas separadas de actividades para homes e para mulleres. As mulleres son responsables de certas tarefas económicas e os homes as demais, e cada grupo ten o poder de forma autónoma sobre as súas esferas. Estas esferas designan quen produce que bens, quen domestica que animais e determina as responsabilidades no xardín e no mercado. Se un home interfere na esfera de actividade das mulleres ou abusa da súa esposa, as mulleres teñen un ritual de solidaridade colectiva que conserve o equilibrio e castiga aos delincuentes, chamado sitting on a men. Todas as mulleres se reunían fora da casa do home, gritándolle e insultando, co fin de causarlle vergonza. Se el non salía e se desculpaba, a multitude de mulleres podía destruir a cerca do redor da casa e os edificios de almacenamento periféricos. Se o delito era suficientemente grave, as mulleres incluso podían irrumpir na casa, arrastralo de fora e golpealo. Cando os británicos colonizaron os Igbo, recoñeceron as institucións dos homes e as súas funcións económicas, pero ignoraron ou se negaron a correspondente esfera das mulleres na vida social. Cando as mulleres Igbo responderon á indecencia británica coa práctica tradicional do sitting on a men, os británicos posiblemente confundiron coa insurrección da muller, abrindo fogo e poñendo fin ao ritual de equilibrio de xénero, e
e considerando a institución do patriarcado na sociedade a que habían colonizado. Os Haudenosaunee, chamados iroqueses polos europeos, son unha sociedade igualitaria, matrilineal, do oeste de Norteamérica. Tradicionalmente utilizaban diversos medios para equilibrar as relacións de xénero, mentres que a civilización europea utiliza a división de xénero para socializar as persoas en roles ríxidos para oprimir as mulleres, os homosexuales e transexuales. As divisións de xénero dos roles laborais e sociais entre as funcións Haudenosaunee manteñen un equilibrio asignado a cada grupo, nichos autónomos e poderes, e permitindo un maior grado de movimento entre os xéneros do que se considera posible na sociedade occidental. Durante centos de anos, os Haudenosaunee coordináronse entre múltiples nacións mediante unha estructura federativa, e en cada nivel da organización existían consellos de mulleres e consellos de homes. No que podía chamarse a nivel nacional, que se ocupaba dos asuntos de guerra e paz, o Consello dos Homes tomaba as decisións aínda que as mulleres tiñan un poder de veto. No ámbito local, as mulleres tiñan máis influencia. A unidade socioeconómica básica, a casa comunal, considerábase que pertencía ás mulleres, e os homes non tiñan consello a ese nivel. Cando un home se casaba cunha muller, el se mudaba á súa casa. Calqueira home que non se comportara, en última instancia, podería ser expulsado da casa comunal das mulleres. A sociedade occidental, polo xeral, ve os niveles de organización máis altos como importantes e poderosos. Incluso a linguaxe que usamos reflexa isto. Pero debido a que os Haudenosaunee eran igualitarios e descentralizados, os niveles máis baixos ou locais de organización onde as mulleres tiñan unha máis influencia eran máis importantes para a vida diaria. De feito, cando non houbo conflictos entre as diferentes nacións, o Consello máis alto podería estar moito tempo sen funcionar. Sen embargo, eles non eran unha sociedade matriarcal. Os homes non foron explotados nen devaluados da maneira na que as mulleres están nas sociedades patriarcales. Polo contrario, cada grupo tiña un grado de autonomía e medios para a preservación dun equilibrio. A pesar dos siglos de colonización por unha cultura patriarcal, moitos grupos de Haudenosaunee conservan as súas relacións tradicionais de xénero e destacan contrastando coas culturas de opresión de xénero de Canadá e Estados Unidos. Non son as persoas naturalmente guerreiras? Filósofos políticos como Thomas Hobbes e psicólogos como Sigmund Freud supoñen que a civilización e o goberno teñen un efecto moderador sobre o que vían como os instintos guerreiros e brutales da xente. As representacións dos orixes humanos na cultura popular, ao igual que as primeiras escenas da película 2001, Un odisea no espazo, ou as ilustracións de libros para nenos de cavernícolas hipermasculinos loitando contra tigres, dentes de sable e mamuts, proporcionan unha imaxe que pode ser moi convincente como recordatorio. Os primeiros seres humanos tiveron que loitar uns contra outros e incluso contra a natureza para sobrevivir. Pero se as primeiras vidas humanas houvesen sido tan sangrentas e belicosas como a nosa mitoloxía as representou, os seres humanos simplemente desaparecerían. Calqueira especie con un ciclo reproductivo de 15-20 anos que polo xeneral só producen unha sola cría simplemente non pode sobrevivir se as súas posibilidades de morrer en un ano teñen un porcentaxe alto. Hubera sido matematicamente imposible para o Homo sapiens sobrevivir a esta batalla imaginaria contra a natureza e de uns contra outros. Os anarquistas afirmaron desde fai tempo que a guerra é un produto do Estado. Algúns investigacións antropolóxicas deron conta de sociedades sin Estado pacíficas e de guerras entre outras sociedades sin Estado que foron pouco máis que un deporte rudo e con moi poucas víctimas. Naturalmente, o Estado encontrou aos seus defensores, que propuxeron demostrar que a guerra é inevitable e, polo tanto, non é culpa de determinadas estructuras sociais opresivas. Nun monumental estudio, War Before Civilization, Lawrence Kelley mostrou que de unha amplia mostra de sociedades sin Estado, un gran número participara en guerras de agresión e unha gran maioría participara, polo menos, en guerras defensivas. Só unha pequena minoría nunca encontrara a guerra e algúns fuxiron dos seus lugares de orixe para evitala.
Kelly estaba tratando de demostrar que as persoas son guerreiras, aínda que os resultados demostraron que as persoas poden elixir entre unha amplia gama de comportamentos que inclúen os bélicos, o evitar a guerra pero defenderse da agresión, ou non conocer a guerra e odiar tanto a guerra que se prefería huir da patria en lugar de loitar. Ao contrario que o seu título, Kelly está documentando a guerra despois da civilización, non antes. Unha parte importante dos seus datos de sociedades non occidentales viñeron dos exploradores, misioneiros, soldados, comerciantes, antropólogos que surcaban as olas da colonización de todo o mundo, traendo conflictos polas terras, rivalidades étnicas a escalas previamente inimaginables, a través da esclavización en masa, o xenocidio, a invasión, a evangelización, a introdución de novas armas, de enfermedades e sustancias adictivas. Non é necesario dicir que a influencia civilizadora dos colonizadores xenerou a guerra hasta os marxes. O estudio de Kelly caracteriza como sociedades guerreiras as que foran pacíficas durante 100 anos, pero ao ser expulsadas das súas terras e dadas as opcións de morrer de fame ou invadir o territorio dos seus veciños para vivir, elixiron a segunda opción. O feito de que baixo esas condicións de colonialismo global, xenocidio e esclavitud de algunhas sociedades se mantuvo pacificado todo, demostra que se a xente realmente quere, podes estar en paz incluso nas peores circunstancias. O que non quere decir que en tales circunstancias haxa nada malo en loitar contra a agresión. A guerra pode ser o resultado da conducta humana natural, pero tamén o é a paz. A violencia certamente existía antes do Estado, pero o Estado desarrollou a guerra e a dominación a niveles sin precedentes. Como un dos seus grandes defensores señalou, a guerra é a saúde do Estado. Non é un erro que as institucións de poder na nosa civilización, os medios de comunicación, a academia, o goberno, as religións, exaxeraron a prevalencia da guerra e subestimado a posibilidade para a paz. Estas institucións invirten nas guerras e nas ocupacións en curso, beneficianse delas e os intentos de crear unha sociedade máis pacífica amenazan as súas existencias. Un destes intentos é o campamento Paz Faslane, unha ocupación de terras nas aforas da base naval escocesa de Faslane que alberga os misiles nucleares Trident. O campamento de paz é unha expresión popular da vontade dunha sociedade pacífica organizada en líneas anarquistas e socialistas. O campamento de paz Faslane estivo continuamente ocupado dende xuño de 1982 e hoxe está ben establecido con agua quente e baños, unha cociña común e un living, 12 casas rodantes de residentes permanentes e espacio para os visitantes. O campamento de paz sirve como un área de base para as protestas, nas que as persoas bloquean camiños, cortan pontes e incluso penetran na base mesma para levar a cabo actos de sabotaxe. Reforzada polo campamento de paz, está moi extendida a oposición popular á base naval e algúns partidos políticos escoceses pediron que esa base sexa cerrada. En setembro de 1981, un grupo de mulleres de Gales formaron un campamento similar, o campamento de mulleres Greenham Common pola Paz, nas aforas dunha base da RAF, onde albergan misiles cruceiro en Berkshire, Inglaterra. As mulleres foron desaloxadas á forza en 1974, pero inmediatamente volveron a ocupar o sitio, ata que en 1991 os últimos misiles foron eliminados. O campamento mantívose até 2000, cando as mulleres tiveron permiso para establecer un movimento conmemorativo. Estes campamentos de paz gardan algunha similitude coa Life and Labour Commune, a maior das comunas de Tolstoi. Tratábase dunha comuna agraria establecida cerca de Moscú en 1921 por persoas que seguían as enseñanzas pacifistas e anarquistas de León Tolstoi. Os seus membros, casi 1000 no seu mellor momento, estaban en un desacordo co goberno soviético negándose a cumplir o servicio militar. Por esta razón, a comuna foi cerrada finalmente polas autoridades en 1930, pero durante a súa existencia os participares crearon unha grande comunidade autoorganizada en paz e resistencia. O Catholic Worker Movement comezou nos Estados Unidos en 1933 como unha resposta á Gran Depresión, pero hoxe en día moitas das 185 comunidades do Catholic Worker en toda Norteamérica e Europa céntranse en opoñerse ao militarismo do goberno e a creación das bases de unha sociedade pacífica. Inseparable da súa oposición á guerra é o seu compromiso coa xusticia social, que se manifesta nos comedores populares, refuxios e outros proxectos de servizo para axudar aos pobres, que forman parte de cada casa do Catholic Worker. Aínda cristianos, os Catholic Worker en xeral
critican a xerarquía eclesiástica e promoven a tolerancia cara a outras relixións. Tamén son anticapitalistas, predicando a pobreza voluntaria e o comunitarismo distributista, a autosuficiencia a través da agricultura, a artesanía e a tecnoloxía apropiada, unha sociedade radicalmente nova, onde a xente vai a depender dos frutos do seu propio traballo e a man de obra, asociacións de mutualidade e un sentido de xusticia para resolver conflictos. Algúns do Catholic Worker incluso se chaman a sí mesmos anarquistas cristianos. As comunidades do Catholic Worker que funcionan como comunes ou centros de axuda para os pobres a miúdo proporcionan unha base de protestas e accións directas contra os militares. Os Catholic Worker entraron en bases militares para sabotear armamento, a pesar de esperar á policía. Despois iban á cárcel intencionadamente como un acto máis de protesta. Algúns das seus comunidades tamén refuxiaban víctimas de guerra, tales como sobrevivintes de torturas que fuxen dos refuxiados do imperialismo de Estados Unidos en outros países. Como poderíamos crear unha sociedade pacífica se superamos a beligerancia dos gobernos e fomentamos novas normas na nosa cultura? Os EMAI, agricultores de Malasia, ofrecen un indicio. A súa tasa de homicidios é só do 0,55/100.000 por ano, en comparación co 0,86 en Noruega, 6,26 nos Estados Unidos e 20,20 en Rusia. Isto pode estar relacionado coa súa estrategia na crianza dos nenos. Tradicionalmente, os EMAI non golpean aos seus fillos e o respeto da autonomía dos nenos é un valor normalizado na sociedade. Unha das poucas ocasións na que os adultos EMAI normalmente interveñen é cando os nenos perden os estribos e loitan uns contra outros, en cuxo caso, os adultos cercanos sacarán os nenos da pelea e os levarán ás súas respectivas casas. As principales forzas que os EMAI defenden pacíficamente parecen ser o énfasis do aprendizaxe do autocontrol e a gran importancia que se otorga á opinión pública nunha sociedade cooperativa. De acordo con Robert Denton, un antropólogo occidental que viveu con eles, moi pouca violencia prodúcese dentro das sociedades EMAI. A violencia, de feito, parece aterrorizar aos EMAI. Os EMAI non enfrentan a forza coa forza, senón coa pasividade ou a fuxida. Sin embargo, non teñen formas institucionalizadas de prevención á violencia. Non hai control social, non hai política ou tribunales. De alguma maneira, un EMAI aprende de forma automática que sempre debe manter un estricto control sobre os seus impulsos agresivos. A primeira vez que os EMAI participaron nunha guerra foi cando os británicos os reclutaron para lutar contra a insurxencia comunista na década de 1950. É evidente que a guerra non é inevitable, e certamente non é unha necesidade humana, máis ben, é unha consecuencia de acordos políticos, sociais e económicos, e somos nós que nos debemos darles forma a estes acordos. Non son naturales a dominación e a autoridade? Hoxe en día é máis difícil justificar ideolóxicamente ao Estado. Un enorme corpo de investigación demostra que todas as sociedades humanas foron firmemente igualitarias e que incluso dentro do capitalismo moita xente sigue formando redes, comunidades igualitarias. En orden de reconciliar isto con esa opinión de que a evolución é unha cuestión de competencia feroz, algúns científicos propuxeron un síndrome humano igualitario, a teoría de que os humanos evolucionaron para vivir unidos en grupos homoxéneos, nos que a transmisión de xenes dos seus membros non está asegurada pola supervivencia do individuo, senón pola supervivencia do grupo. Segundo esta teoría, a cooperación e a igualdade prevalecen dentro deses grupos, xa que estaba no propio interés xenético de cada un que o grupo sobrevivira. A competencia xenética produciuse entre os diferentes grupos e os grupos que fixeron o mellor traballo de cuidar dos seus membros foron os que transmitiron os seus xenes. A competencia xenética directa entre as persoas foi reemplazada pola competencia entre diferentes grupos que empregan diferentes estrategias sociais e os humanos evolucionaron toda unha serie de habilidades sociais que permiten unha maior cooperación. Isto explicaría por que durante a maioría da existencia humana vivimos en sociedades con pouca ou ningunha xerarquía ata que certos desarrollos tecnolóxicos permitiron que algunhas sociedades se estratifiquen e dominen aos seus veciños. Isto non quere dicir que a dominación e a autoridade non eran naturales e que a tecnoloxía foi fruta prohibida que corrompeu a de outra forma inocente humanidade. De feito, algunhas sociedades de cazadores-recolectores eran tan patriarcales que utilizaban a violación en grupo como unha forma de castigo contra as mulleres, e algunhas sociedades con agricultura e ferramentas de metal foron fortemente igualitarias. Algúns dos povos do Pacífico noroeste de América
do norte eran sedentarios cazadores-recolectores e tiñan unha sociedade fortemente estratificada cunha clase de esclavos. En outro extremo do espectro tecnolóxico, grupos nómadas de cazadores-recolectores en Australia foron dominados por homes ancianos. Os homes maiores poden ter varias esposas, os homes máis jóvenes non tiñan ningún e as mulleres eran evidentemente repartidas como a propiedade social. Os seres humanos son capaces tanto de comportamentos autoritarios como antiautoritarios. As sociedades horizontales, que non eran intencionadamente antiautoritarias facilmente, poderían desarrollar xerarquías de coerción cando as novas tecnoloxías o fixeran posible. Incluso sen unha grande cantidad de tecnoloxía poderían convertir en un inferno a vida dos grupos considerados inferiores. Parece que as formas máis comuns de desigualdade entre as sociedades de outra forma igualitarias foron o xénero e a discriminación por idade, o que podería acostumar a unha sociedade a desigualdade e crear o prototipo dunha estrutura de poder gobernada por homes ancianos. Esta estrutura podería ser máis poderosa co tempo e co desenvolvemento de ferramentas de metal e armas excedentes, cidades, etc. O punto, sin embargo, é que estas formas de desigualdade non son inevitables. As sociedades que non viron con bons ollos os comportamentos anti-autoritarios evitaron conscientemente o aumento das xerarquías. De feito, moitas sociedades renunciaron á organización centralizada ou a tecnoloxías que permiten a dominación. Isto demostra que a historia non é unha vía de sentido único. Por exemplo, os bereberes de Marrocos ou Imagicem non formaron sistemas políticos centralizados nos últimos séculos, incluso mentres outras sociedades ao seu alrededor o facían. O establecemento de unha dinastía é casi imposible, escribe un comentarista, debido a que os xefes se enfrentan a unha revolta constante que ao final ten éxito e o sistema volve ao antigo orden anárquico descentralizado. Cal é o factor que permite que as sociedades evitar a dominación e a autoridade coercitiva? Un estudo realizado por Christopher Boehm examinando docenas de sociedades igualitarias en todos os continentes, incluindo os povos que vivían como cazadores, recolectores, horticultores, agricultores, pastores, etc., encontrou que o factor común é un desexo consciente de permanecer igualitarios, unha cultura antiautoritaria. A causa principal máis inmediata do comportamento igualitario é unha determinación moral por parte do grupo entre os principales actores políticos locales, de que ningún dos seus membros se debe permitir dominar aos outros. En lugar de que a cultura este determinada por condicións materiais, parece que a cultura dá forma ás estruturas sociais que reproducen as condicións materiais do pobo. En determinadas situacións, algunha forma de liderazgo é inevitable, xa que algunhas persoas teñen máis habilidades ou personalidades máis carismáticas que outras. Conscientemente, as sociedades igualitarias responden a estas situacións ao non institucionalizar a posición de líder, non proporcionándolle ao líder ningún privilexio especial ou mediante o fomento de unha cultura que faga que sexa vergonzoso para esa persona facer alarde do seu liderazgo ou tratar de ganar poder sobre os demais. Por outra parte, as posicións de liderazgo cambian de unha situación a outra, dependen das habilidades necesarias para a tarefa en cuestión. Os líderes durante unha cacería son diferentes dos líderes na construción de vivendas ou en ceremonias. Se unha persoa en un papel de liderazgo trata de obter máis poder e dominar os seus compañeiros, o resto do grupo conta con mecanismos de nivelación intencional, comportamentos intencionales de levar ao líder de volta á terra. Por exemplo, entre moitas sociedades cazadoras-recolectoras antiautoritarias, o cazador máis hábil nunha banda enfréntase á crítica e ao ridículo e se considera alardear e usar os seus talentos para reforzar o seu ego e non para o beneficio de todo o grupo. Se estas presións sociais non funcionan, as sancións aumentan e en moitas sociedades igualitarias, en última instancia, votarán ou matarán a un líder que é incurablemente autoritario, moito antes de que o líder sexa capaz de asumir os poderes coercitivos. Estas xerarquías de dominancia reversa, en que os líderes deben obedecer á voluntade popular, xa que son incapaces de manter as súas posicións de liderazgo sin apoio, apareceron en moitas sociedades diferentes e funcionaron durante largos períodos de tempo. Algúnas das sociedades igualitarias documentadas na enquisa del Boehm teñen un xefe ou un chamán que xoga un papel ritual ou actúa como un mediador imparcial en disputas, en nombrar a un líder en tempos de problemas ou en ter un xefe de paz ou un xefe de guerra. Sen embargo, estas posicións de liderazgo non son coercitivas e durante centos de anos non se desenvolveron a roles autoritarios. A miúdo, as persoas que encarnan estes papeles os ven como unha responsabilidade social temporal, que desexan deixar con rapidez debido ao maior nivel de crítica e de responsabilidade que enfrentan mentres os ocupan.
A civilización europea demostrou históricamente unha tolerancia moito maior ao autoritarismo que as sociedades igualitarias que se describen na enquisa. Sen embargo, como os sistemas políticos e económicos que se convertirían no Estado moderno e no capitalismo se estaban desenvolvendo en Europa, había unha serie de rebelións que demostran que incluso en este caso a autoridade foi unha imposición. Unha das máis grandes destas rebelións foi a Guerra dos Campesiños. En 1524 e 1525, uns 300.000 campesiños insurxentes uníronse a persoas do pobo e algúns nobres e levantáronse cara aos doños da propiedade e a xerarquía da Iglesia nunha guerra que deixou cerca de 1.000 persoas mortas ao longo de Baviera, Sajonia, Turingia, Schwaben, Alsacia, así como en parte do que ora son Suiza e Austria. Os príncipes e clérigos do Sacro Imperio Romano aumentaran constantemente os impostos por aumentos de costos administrativos e militares. Os artesáns e os traballadores das cidades víronse afectados por estes impostos, pero obligaban aos campesiños libres a servirdume e resucitando o dereito civil romano, en que obligaban aos campesiños en que instituyeron a propiedade privada da terra, algo así como un retroceso no sistema feudal, no que a terra foi un fideicomiso entre o campesiño e o señor que involucraba dereitos e obligacións. Mentras tanto, os elementos da vella xerarquía feudal, como o título de cabaleiro e o clero, se estaban convertindo en obsoletos e entraban en conflicto con outros elementos da clase dominante. A nova clase burguesa mercantil, así como moitos príncipes progresistas, opuxéronse aos privilexios do clero e da estructura conservadora da Iglesia católica. Unha nova estructura menos centralizada que basara o poder nos consellos dos povos e cidades, como o sistema proposto por Martín Lutero, permitía ascender á nova clase política. Nos anos inmediatamente anteriores á guerra, un número de profetas anabaptistas comezaron a viaxar alrededor da rexión, defendendo ideas revolucionarias contra a autoridade política, a doutrina da Igrexa e incluso contra as reformas de Martín Lutero. Estas persoas incluían a Thomas Drexel, Nicholas Storch, Mark Thomas Stubner e o máis famoso, Thomas Müntzer. Algúns deles abogaron por a total liberdade relixiosa, o fin do bautismo non voluntario e a abolición do goberno na terra. É necesario dicir que foron perseguidos polas autoridades católicas e os partidarios de Lutero e rechazados de moitas cidades, pero continuaron o seu viaxe ao redor de Bohemia, Baviera e Suiza, ganando partidarios e alimentando a rebeldía campesiña. En 1524, os campesiños e traballadores urbanos reuníronse na rexión alemana de Schwarzwald e redactaron os 12 artículos do Bosque Negro. O movimento que eles crearon estendeuse rapidamente. Os artículos con referencias bíblicas utilizadas como xustificación pedían a abolición da servidume e a liberdade de todas as persoas do poder municipal das persoas para elexir e remover predicadores, a abolición dos impostos sobre o ganado e a herencia, a prohibición do privilexio da nobreza para aumentar arbitrariamente os impostos, o libre acceso á auga, a caza, a pesca, os bosques e a restauración da comunidade das terras expropiadas pola nobreza. Outro texto impreso e distribuído masivamente polos insurxentes foi o Bundesordnung, o orde federal, que expuxo un modelo de orden social baseado en municipios federados. Os elementos do movimento con menor índice de alfabetización foron aínda máis radicales a xulgar polas súas accións e o folclore que deixaron atrás. Os seus obxectivos eran acabar coa nobreza da faz da terra e establecer unha utopía mística en aquel momento. A tensión social aumentou ao largo do ano. As autoridades trataron de previr unha rebelión aberta, suprimindo as reunións populares rurales tales como festas e bodas. En agosto de 1524, a situación finalmente irrompeu en Stühlingen, na rexión do Bosque Negro. Unha condesa exixiu que os campesiños lle fixeran a ela unha colleita especial nunha festa da igrexa. En vez disso, os campesiños negáronse a pagar todos os impostos e formaron un exército de 1.200 persoas baixo o liderazgo dun ex-mercenario, Hans Müller. Marcharon á cidade de Waldshut e uníronse á xente do pobo e logo marcharon cara ao castillo de Stühlingen e visitárono. Ao darse conta de que necesitaban algún tipo de estrutura militar, decidiron elixir aos seus propios capitáns, sarxentos e cabos. En setembro defendéronse dun exército dos Habsburgo nunha batalla indecisa e posteriormente negáronse a depoñer armas e pedir perdón.
Aquelas folgas campesiñas de outoño, posteriormente, a negativa de pagar dezmos e as rebelións estallaron en toda a rexión, xa que os campesiños estenderon a súa política a partir das denuncias individuales a un rechazo unificado do sistema feudal no seu conxunto. Na primavera de 1525 reanudáronse as hostilidades con ferocidade. Os exércitos de campesiños tomaron as cidades e executaron un gran número de clérigos e nobles. Pero en febreiro, a Liga Suaba, unha alianza da nobreza e o clero da rexión, logrou unha vitória en Italia, onde se había estado loitando en nome de Carlos V, e foron capaces de levar as súas tropas á súa casa e adicarse a aplastar aos campesiños. Mentras tanto, Martín Lutero, os burgueses e os príncipes progresistas retiraron todo o seu apoio e chamaron á aniquilación dos campesiños revolucionarios. Eles querían reformar o sistema, non destruílo, e o levantamento tiña xa suficientemente desestabilizada a estructura do poder. Finalmente, o 15 de maio de 1525, o principal exército campesiño foi derrotado de maneira contundente en Frankenhausen. Münzer e outros líderes influentes foron apresados e executados, e a rebelión foi sofocada. Sin embargo, durante os anos seguintes, o movimento anabaptista estendeuse por toda Alemania, Suiza e Países Baixos, e as revoltas campesiñas seguiron aparecendo coa esperanza de que un día a Igrexa e o Estado serían destruídos para sempre. O capitalismo e os estados democráticos modernos lograron establecerse a sí mesmo nos séculos seguintes, pero sempre estiveron perseguidos polo fantasma de unha rebelión dende abaixo. Dentro das sociedades estatistas, a capacidade de organizarse sin xerarquías existe todavía hoxe, e a alternativa sigue sendo a creación de culturas antiautoritarias que poidan devolver al calquera aspirante a líder de volta á terra. Apropiadamente, a maior parte da resistencia contra a autoridade mundial organizase horizontalmente. O movimento mundial antiglobalización surdiu en gran medida da resistencia dos zapatistas en México, os autonomistas e anarquistas en Europa, os agricultores e os traballadores en Corea, e as rebelións populares contra as institucións financeiras como a FMI, que se producen en todo o mundo dende Sudáfrica a India. Os zapatistas e autonomistas están especialmente marcados polas súas culturas antiautoritarias, un quiebre marcado en relación á xerarquía dos marxistas-leninistas que dominaran as loitas internacionales nas xeracións anteriores. O movemento antiglobalización en sí resultou ser unha forza global en xuño de 1999, cando centos de miles de persoas dende Londres, en Inglaterra, a Port Harcourt, en Nigeria, se tomaron as calles para o Carnaval contra o capitalismo de J18 en novembro dese mesmo ano. Os participantes do mesmo movimento sorprenderon ao mundo ao cerrar a cumbre da Organización Mundial do Comercio en Seattle. O máis destacable desta resistencia global é que se creou horizontalmente por diversas organizacións e grupos de afinidade, pioneiros en novas formas de consenso. Este movimento non ten líderes e fomenta a oposición constante a todas as formas de autoridade que se desenvolven dentro das súas filas. Os que trataron de poñerse de forma permanente no papel de xefe ou portavoz foron condenados ao ostracismo ou incluso tratados a pasterazos na cara, como sucedeu con Medea Benjamin, a organización de alto perfil no Foro Social de Estados Unidos no 2007. A carencia de líderes, o mínimo de organización formal, o criticar constantemente as dinámicas de poder internas e o estudo de formas máis igualitarias de organización levaron aos activistas antiglobalización a alcanzar victorias máis tácticas. En Praga, en setembro de 2000, 15.000 manifestantes superaron a masiva presenza policial e arruinaron o último día da cumbre do Fondo Monetario Internacional. Na cidade de Quebec, en abril de 2001, os manifestantes romperon o cerco de seguridade en torno a unha cumbre de planificación da Área Libre de Comercio das Américas. A policía respondeu enchendo a cidade de gases lacrimóxenos, en que incluso entraron ao edificio no que se levaban a cabo as conversacións. Consecuentemente, moitos dos residentes da cidade chegaron a apoiar as manifestantes. A policía tivo que aumentar a represión para conter o crecente movimento antiglobalización, arrestando a 60.000 manifestantes e ferindo a 3 con armas de fogo na cumbre da Unión Europea en Suecia no 2001, e un mes máis tarde o anarquista Carlo Giuliani era asesinado na cumbre do G8 en Génova, onde 150.000 persoas se reuniran para protestar contra a conferencia dos 8 gobernos máis poderosos do mundo.
A rede de Dissident xurdiu do movemento europeo antiglobalización por organizar grandes protestas contra a cumbre do G8 en Escocia no ano 2005. Asimismo, a rede organizou os maiores campamentos de protesta e accións de bloqueo contra a cumbre do G8 en Alemania do 2007 e axudou coas movilizacións contra a cumbre do G8 en Japón do 2008. Sin dirección central ou jerarquías, a rede facilitaba a comunicación entre grupos ubicados en diferentes cidades e países e organiza grandes reunións para discutir e decidir sobre as estratexias para as próximas accións contra a G8. As estratexias tiñan a intención de permitir diversos enfoques, polo que moitos grupos de afinidade puderon organizar accións de apoio mutuo en un marco común, en lugar de levar a cabo as ordes dunha organización central. Por exemplo, un par de bloqueo pode designar un cambio que conducia ao lugar da cumbre como unha zona para as persoas que prefiran as tácticas pacíficas ou teatrales, mentres que outra entrada podía ser designada para persoas que desexan construir barricadas e estean dispostas a defenderse contra a policía. Estas reunións estratégicas atraeron a persoas de unha docena de países e con traducións incluídas en varios idiomas. Despois, panfletos, anuncios, documentos informativos e críticas foron traducidos e subidos a un sitio web. As formas anarquistas de coordinación manifestantes usadas repetidamente demostraron a súa eficacia na loita contestataria e a veces incluso superaron a policía e os medios de comunicación corporativos, os que contan con equipos de miles de profesionales pagados, infraestructura de comunicación avanzada, vixilancia e de recursos máis alá do que estaba disponible para o movemento. O movemento antiglobalización pode ser contrastado co movemento antiguerra que xurdiu en resposta á chamada guerra contra o terror. Despois do 11 de setembro de 2001, os líderes mundiales trataron de socavar o crecente movemento anticapitalista mediante a identificación do terrorismo como enemigo número 1, é dicir, o replanteamento da narración de un conflito mundial. Tras o colapso do bloque soviético e o fin da Guerra Fría, eles necesitaban unha nova guerra e unha nova oposición. A xente tiña que ver as súas opcións como unha elección entre poderes xerárquicos, a democracia estatista ou os terroristas fundamentalistas, en lugar de entre a dominación e a liberdade. No ambiente conservador que seguiu ao 11 de setembro, o movemento contra a guerra rapidamente chegou a ser dominado polos grupos reformistas e organizados xerárquicamente. Aínda que o movemento comezou o día da protesta coa maior resistencia na historia humana, o 15 de febreiro de 2003 os organizadores deliberadamente canalizaron a enerxía dos participantes en rituales rixidamente controlados que non desafiaban a máquina de guerra. Dentro de 2 anos, o movemento antiguerra desperdiciara por completo o impulso adquirido durante a era antiglobalización. O movemento contra a guerra non podía deter a ocupación de Irak nin sosterse a sí mesmo polas persoas, porque as persoas non estaban empoderadas nin se realizaban cumprindo con participar pasivamente en espectáculos simbólicos. Polo contrario, a eficacia das redes descentralizadas pódese ver nas numerosas victorias do movemento antiglobalización, o cerro de cumbres, o colapso da OMC e o ALCA, co dramático retroceso progresivo do FMI e o Banco Mundial. Este movemento non xerárquico demostrou que as persoas teñen deseo de liberarse da dominación e que teñen a capacidade de cooperar dunha maneira antiautoritaria, incluso en grandes grupos estranxeiros de diferentes nacións e culturas. Desta forma, dende os estudios científicos da historia humana ata os manifestantes que están facendo historia, hoxe, a evidencia contradía abrumadoramente a idea estatal acerca da natureza humana. En lugar de vir dun brutal autoritarismo ancestral e logo asumir estes instintos nun sistema competitivo basado na obediencia á autoridade, a humanidade non tivo unha traxectoria única. Os nosos orixes parecen ser caracterizados por un rango entre o igualitarismo e a xerarquía estricta, a pequena escala, cunha distribución relativamente equitativa da riqueza. Cando as xerarquías coercitivas aparecían, elas non se estendían por todas as partes de inmediato e con frecuencia provoca importante resistencia. Incluso cando as sociedades se rixen por estruturas autoritarias, a resistencia é cada tanto unha parte da realidade social como son a dominación e a obediencia.
Ademais, o estado da civilización autoritaria non son a última palabra. A pesar de que unha revolución global aínda non tivera éxito, temos moitos exemplos de sociedades post-estatal coas que podemos facer insinuacións de un futuro sin Estado. Fai medio século, o antropólogo Pierre Clastres concluíu que as sociedades sin Estado e antiautoritarias que estudou en América do Sur non foron reductos dunha época primordial como outros occidentales asumirán. Sostuvo que, polo contrario, estaban moi conscientes da posible aparición do Estado e organizábanse para previlo. Resulta que moitas delas eran, de feito, sociedades postestatales fundadas por refuxiados e rebeldes que fuxiran ou derrocaran estados anteriores. Do mesmo modo, o anarquista Peter Lamborn Wilson ten a hipótese de que as sociedades antiautoritarias no oeste de América do Norte formáronse en resistencia ás sociedades xerárquicas dos constructores de montículos de Hopewell, e a investigación reciente parece confirmalo. O que outros interpretaron como etnias ahistóricas foron un resultado final de movementos políticos. Os cosacos que habitaban as fronteiras de Rusia constituyen outro exemplo deste fenómeno. As súas sociedades foron fundadas por persoas que fuxían da servidume e outros inconvenientes da opresión gubernamental. Eles aprenderon a equitación e desarrollaron habilidades marciales impresionantes para sobrevivir no entorno da fronteira e defenderse dos estados veciños. Co tempo chegaron a ser vistos como un grupo étnico distinto cunha autonomía privilexiada, e o zar a que os seus antepasados rechazaran buscounos como aliados militares. Segundo o politólogo de Yale, James C. Scott, todo relacionado con tales sociedades, desde os seus cultivos ata os seus sistemas de parentesco, pode ser lido como estrategias sociais antiautoritarias. Scott documenta a La gente de las colinas do sudeste de Asia, unha aglomeración de sociedades existentes nun terreo accidentado onde as fráxiles estruturas estatais enfrentan en unha serie de desventaxa. Durante centos de anos, estas persoas resistíronse á dominación do Estado, incluindo as frecuentes guerras de conquista ou exterminio por parte do Imperio Chino e os períodos de continuos ataques por traficantes de esclavos. A diversidade cultural e lingüística é exponencialmente maior nas colinas que nos campos de arroz dos vales controlados polo Estado onde domina o monocultivo. A xente das colinas, con frecuencia, fala varios idiomas e pertence a varias etnias. A súa organización social é adecuada para unha rápida e fácil dispersión e reunificación, o que lles permite escapar das agresións e da guerra asalariada de guerrillas. Os seus sistemas de parentesco basíanse na superposición e relacións redundantes que crean unha rede social forte e limita a formación do poder. As súas culturas orales son máis descentralizadas e flexibles que as cercanas culturas alfabetizadas, nas que a confianza na palabra escrita anima a ortodoxia e dalle poder aos que teñen os recursos para manter rexistros. A xente das colinas ten unha interesante relación cos estados que os rodean. Os habitantes dos vales venos como antepasados vivientes, incluso a pesar de que se formaron como resposta a civilizacións do val. Eles son postestatales, non preestatales, pero a ideoloxía do Estado négase a reconocelos como unha categoría postestatal, porque o Estado supónse a si mesmo como o pináculo do progreso. Os suxeitos das civilizacións do val, con frecuencia, íbanse cara ás colinas, para vivir con maior liberdade. Sen embargo, relatos e mitoloxías dos chinos, vietnamitas, birmanas e outras civilizacións autoritarias nos séculos previos á Segunda Guerra Mundial parecían estar diseñados para evitar que os seus membros regresaran ao que percibían como bárbaros. Según algúns estudiosos, a Gran Muralla China foi construída tanto para manter os chinos dentro dela como aos bárbaros fora. Sin embargo, nas civilizacións do Val de China e o sudeste asiático, os mitos, lenguaxe e rituales que poderían explicar tales desercións culturales están sospeitosamente ausentes. A cultura foi utilizada como outra gran muralla para manter estas fráxiles civilizacións xuntas. Non é de extrañar que os bárbaros cambiaran unha lingua escrita a favor dunha cultura oral máis descentralizada, sin rexistros escritos e unha clase especial de escribas a favor
de escribas, a historia converteuse en propiedade común en lugar dunha ferramenta para adoctrinamento. Lonxe de ser un progreso social necesario que a xente facilmente acepta, o está en imposición do que moitas persoas tratan de fuxir. Un proverbio dos birmanos resume así: é fácil para un servo encontrar un señor, pero é difícil para un señor encontrar un servo. No sudeste de Asia, hasta fai pouco, o obxectivo principal da guerra non era capturar territorios, senón a captura de servos, polo que a xente corría con frecuencia cara ás montañas para crear sociedades igualitarias. É irónico que moitos de nós estamos convencidos de que temos unha necesidade esencial do Estado, cando en realidade é o Estado que nos necesita. Un sentido máis amplio de un mesmo. Fai 100 anos, Piotr Kropotkin, xeógrafo ruso e teórico anarquista, publicou o seu libro revolucionario, O apoio mutuo, que sostén a tendencia da xente a axudarse uns a outros recíprocamente nun espírito de solidariedade, sendo un factor maior na revolución humana que a competencia. Podemos ver que similares comportamentos de cooperación xogan un importante papel na supervivencia de moitas especies de mamíferos, aves, peixes e insectos. Sen embargo, persiste a creencia de que os seres humanos son egoístas por naturaleza, guerreiros, competitivos e patriarcales. Esta creencia basease nunha terxiversación dos chamados povos primitivos como brutales e do Estado como unha condición necesaria e unha forza pacificadora. Os occidentales, que se consideran a sí mesmos o pináculo da evolución humana, generalmente ven aos povos de cazadores-recolectores e outros povos sin Estado como reliquias do pasado, incluso se están vivos no presente. Deste modo, supoñen que a historia é unha progresión inevitable de menos a máis complexo e a que a civilización occidental é máis complexa que outras culturas. Se a historia se organiza na Idade de Pedra, Idade de Bronce, Idade de Ferro, Era Industrial, Era da Información e así sucesivamente, alguén que non utiliza ferramentas de metal todavía debe estar vivindo na Idade de Pedra, verdade? Sen embargo, é eurocéntrico por decir o menos. Supoñer que un cazador-recolector que coñece o uso de 1000 plantas diferentes é menos sofisticado que un operador nunha planta de enerxía nuclear que sabe como levar un millar de diferentes botóns, pero non sabe onde ven a súa comida. O capitalismo pode ser capaz de realizar fazañas de produción e distribución que nunca antes foran posibles, pero ao mesmo tempo esta sociedade é tráxicamente incapaz de manter a todos alimentados e sanos e nunca existeu sin grandes desigualdades, sin a opresión e sin a devastación ambiental. Un podería argumentar que os membros da nosa sociedade son socialmente discapacitados, se é que non son totalmente primitivos cando se trata de ser capaces de cooperar e organizarnos a nos mesmos sen o control autoritario. Unha visión matizada das sociedades en Estado mostra que teñen as súas propias formas desarrolladas de organización social e as súas propias e complexas historias, as cales contradín as nacións occidentales das características humanas naturais. A grande diversidade de comportamentos humanos que se consideran normales nas diferentes sociedades poñen en cuestión a idea mesma de natureza humana. A nosa comprensión da natureza humana influi directamente no que esperamos das persoas. Se os seres humanos son por naturaleza egoístas e competitivos, non se pode esperar vivir nunha sociedade cooperativa. Cando vemos canto de diferente caracterizaron a natureza humana, outras culturas podemos recoñecer a natureza humana como un valor cultural, unha mitoloxía idealizada e normativa que xustifica a maneira en como se organiza a sociedade. A civilización occidental dedica unha inmensa cantidade de recursos para o control social, político e cultural, reforzando os valores da produción capitalista. A idea occidental da natureza humana funciona como parte deste control social, desalentando a rebelión contra a autoridade. Enseñáusenos desde a infancia que sen autoridade a vida humana caería no caos. Este punto de vista da natureza humana foi proposto por Hobbes e outros filósofos europeos para explicar a orixe e o propósito do Estado. Isto marcou un cambio cara a argumentos científicos en un momento no que os argumentos divinos xa non bastaban. Hobbes e os seus contemporáneos carecían dos datos psicolóxicos, históricos, arqueolóxicos e etnográficos que temos hoxe en día. O seu pensamento estaba ainda moi influenciado por o legado das enseñanzas cristianas. Inclusive agora que temos acceso a unha abundancia de información que contradía a cosmoloxía cristiana e a ciencia política estatista, a concepción popular da natureza humana non cambiou dramaticamente. Por que seguimos estando tan mal educados? Unha segunda pregunta responde á primeira. Quen controla a educación na nosa sociedade? Sin embargo, calquera persoa contrarresta o dogma autoritario enfrente a unha batalla
Sin embargo, calquera persona que contrarresta o dogma autoritario enfrenta unha batalla costa arriba baixo o cargo de romanticismo. Pero se a naturaleza humana non é fixa, si pode abarcar unha gama de posibilidades. Non poderíamos utilizar unha dosis romántica de imaginación na concepción de novas posibilidades? Os actos de rebeldía que corren dentro da nosa sociedade nestes momentos, dende o campamento da paz en Falasne aos Ridley Free Markets, conteñen as semillas dunha sociedade pacífica e de mans abertas. As respostas populares aos desastres naturais como o huracán Katrina en Nova Orleans mostran que todos teñen posibilidade de cooperar cando o orden social dominante se interrompe. Estes exemplos señalan o camiño a un máis amplio sentido de un mesmo, unha comprensión dos seres humanos como criaturas capaces dunha amplia gama de comportamentos. Alguén podería dicir que o egoísmo é natural, en que as persoas viven inevitablemente de acordo cos seus propios desexos e experiencias, pero o egoísmo non necesita ser competitivo ou prescindir dos demais. As nosas relacións esténdense máis alá dos nosos corpos e as nosas mentes. Vivimos en comunidades, dependemos de ecosistemas. Para obter alimentos e auga, necesitamos amigos, familias e amantes para a nosa saúde emocional. Sen a competencia institucionalizada e a explotación, o interese propio dunha persoa superponse cos intereses da súa comunidade e o seu medio ambiente, vendo as nosas relacións cos nosos amigos e a natureza como parte fundamental de nós mesmas. Expándese o noso sentido de conexión co mundo e a nosa responsabilidade por el. Non está no noso propio interese estar dominados polas autoridades ou dominar a outros. No desenvolvemento dun sentido máis amplio de si mesmo, podemos estruturar as nosas vidas e comunidades consecuentemente.